O Conservatorio de Noia e o de Lalín organizan un intercambio musical conxunto. Este sábado en Noia e o día 14 en Lalín, os alumnos participarán en ensaios, actividades de convivencia e un concerto final. O Conservatorio Profesional de Música de Noia presenta por primeira vez unha iniciativa innovadora, as xornadas de intercambio co Conservatorio de Lalín, que se celebrarán este sábado 7 de marzo no Coliseo Noela e o día 14 no Auditorio de Lalín. Non se trata só de música, a actividade combina ensaios colectivos, visitas guiadas, comidas e convivencia entre os rapaces de ambos centros, ofrecendo unha experiencia enriquecedora tanto a nivel pedagóxico como social. É o primeiro intercambio entre estes dous centros que se ven a sumar a outras iniciativas que fixemos desde o Conservatorio, pero o punto novedoso que ten é que máis alá dunha experiencia musical enriquecedora vai haber unha convivencia na que compartiremos durante 2 xornadas ensaios colectivos, comidas, visitas guiadas a cada unha das localidades e, por suposto, todo culminará nun concerto. Carmen Tubío, profesora de violonchelo e organizadora do intercambio, explica que o concerto final terá 3 partes: a actuación do Conservatorio de Lalín, do de Noia e unha sección conxunta na que interpretarán obras que relacionan música con ballet, ópera e literatura. O público contará ademais con pequenas guías explicativas das pezas. O repertorio que eleximos relaciona, digamos, a música con outras artes, así tocaremos obras que relacionan a música co ballet, ca ópera, co cine, ca literatura. Vaise dividir en 3 partes, a primeira na que tocará o Conservatorio de Lalín, logo nós, o Conservatorio de Noia, e finalmente unha parte conxunta, na que interpretaremos 2 obras. Os destinatarios son os alumnos de corda do grao profesional, entre 12 e 20 anos, e o obxectivo é fomentar a colaboración, a convivencia e os valores sociais, ademais da formación musical. Se trata de un intercambio que non é só un concerto, senón que o que se pretende é a convivencia entre os nosos rapaces e rapazas. É unha experiencia que enriquece tanto formativa como persoalmente. Desde o Concello apostamos por este tipo de iniciativas porque entendemos que hai que apoiar a cultura e a educación musical, que son ferramentas e unha inversión de futuro. O primeiro destes encontros terá lugar este sábado 7 ás 6 no Coliseo Noela e continuará o 14 de marzo no Auditorio de Lalín tamén ás 6 da tarde. Unha iniciativa que combina cultura, educación e convivencia entre as novas xeracións de músicos galegos.